gracias a todos a esta jornada sobre Ática do Monte. Gracias por estar aquí. O primeiro conferenciante vai a ser Nacho Munilla, que o responsable do último informe, bueno, dos últimos informes que se fixeron en Galicia, ¿no?, sobre Ática do Monte, e el nos pode dar unha visión acertada da situación pasada, presente e, bueno, y la futura, ¿no?, do Urogallo en Galicia. Pues moitas gracias a vos por organizar estas xornadas e tamén por chamarme. Bueno, a cuestión de chamarme a min, entre outros motivos, eu penso que o principal sería que eu, xunto con Rafael Romero, pois fomos os redactores do, digamos, do dun documento que se chama, tedes aí, Bases para a Recuperación e Manexo da Poboación de Pita de Monte na Reserva dos Ancares. Bueno, pois sería, somos os autores, para resumir, dun plan de conservación desta especie que se fixo, traballo de campo, nos anos 95, 96 e 97. Estamos na segunda metade da década de 1990. Ah, vale. E basicamente o que vou facer nesta charla pois vai ser contar o que fixemos e contar os nosos resultados, como pensamos que estaba a especie, as posibilidades que tiña daquela e un pouco que factores a levaron á situación na que estaba. Basicamente o estudio estaba estructurado como un plan de conservación pois típico, ¿no? Básicamente trátase nunha primeira fase de ver como está a poboación que estás a estudiar, se realmente ten problemas de conservación ou non. Entón trátase de definir o estatus, se queredes, estatus en base a datos da poboación, da súa demografía e da súa distribución. Despois, en función do estado de conservación desa especie, pois un plan que nos queríamos era establecer unha diagnose. Básicamente tratar de entender que factores levaron a poboación de galo de Galicia pois a situación na que estaba, que era unha situación moi mala. E despois, en función desa diagnose, pois establecer un tratamento. Básicamente, podes establecer unha analogía moi clara, eu fago moitas veces, co que sería pois un tratamento médico, ¿no? Tens que ver que se o enfermo está realmente enfermo, se está enfermo tens que intentar saber de que, para poder aplicar un tratamento axeitado. Pois isto é basicamente o mismo, ¿no? Seríamos entonces os médicos da poboación de galo. Eu chamo llegalo Pita do Monte, pero bueno, podemos despois reunirnos a sección de filoloxía, porque a mí ese nome de Pita do Monte tampouco non me convence moito. Bueno, primeiro se cadra para poñer en contexto a especie, ou máis que a especie, a poboación que nos estábamos a estudiar. Pois para poñela en contexto, primeiro nun macro contexto bioxeográfico, sería que nos estaríamos estudiando unha poboación dunha subespecie, dunha especie que ten unha distribución amplísima. Bueno, que tedes aí marcado, eso sería, para que vos fagades unha idea, isto sería Mongolia. E o que vai marcado en gris sería a área de distribución da especie, de Tetrao urogallus. Pois nós o que estábamos a estudiar, o obxecto do noso estudio era unha poboación de dos galos que están nese extremo occidental da área de distribución da especie, e que dá, parece ser que son unha subespecie diferenciada, que teñen unha certa entidade taxonómica que as
fai diferentes son unha entidade taxonómica que ten sentido biolóxico, son algo diferentes do resto das aves da área de distribución da especie. E o nome que levan sería Tetrao urogallus cantabricus, sería a subespecie cantabricus. E a subespecie máis próxima serían os galos dos Pirineos, que serían a subespecie aquitanicus. Espero que isto non cambiara desde que fixemos o traballo do galo. Pode ser porque as especies poden sufrir vicisitudes taxonómicas en direccións varias, pero máis ou menos a idea sería esta. Pois esta subespecie cantábricus probablemente pois para diferenciarse do resto, pois ten que haber un certo illamento xenético, non pode haber moito intercambio xenético co resto dos galos da área de distribución, e probablemente ese illamento se cadra, pois levaba sendo efectivo pois uns poucos miles de anos, 8 ou 10 mil anos polo menos, ¿no? Que sería cando os finais do último período glaciar do Cuaternario, ¿no? Hai máis ou menos 10 mil anos. Bueno, pois cal era a distribución desta subespecie hai 10 mil anos? Pois probablemente todo o que sería os montes da Cantábrica, pero fixádevos que tamén hai datos bastante modernos de que esta especie se atopaba, hai datos de que se atopaba no norte de Portugal, no Xerés, que tamén hai datos de que había galos no sistema ibérico, nos montes de Cameros, e probablemente pois é fácil que os houbera pois no sistema central, ¿no? O caso é que habería unha unidade, un grupo, unha de galos diferentes do resto, que sería esta subespecie cantábrica, ¿no? O cantábricos. Se adiantamos no tempo, chegamos nas primeiras décadas do século XX, esta podría ser a distribución desta subespecie da que estamos a falar, o que vai marcado en amarelo, máis ou menos. Para que vos fagades unha idea, o círculo que corresponde a nosa situación xeográfica actual sería ese que ven marcado en, bueno, este que ven delimitado aquí, ¿no? E bueno, nas primeiras décadas, na primeira metade do século XX, pois parece ser que sí que había galos, esta especie se podía topar no Caurel, tamén se podía topar nos montes aquilianos, Teleno, na Serra da Cabrera, Trevinca, e tamén parece ser que os había nos montes do Invernadeiro, e probablemente en algún bosque máis do que sería esa zona montaña do centro de Ourense, San Mamede e o resto de Queixo, ¿no? Pero parece ser que o último dos galos que se mataron nesta parte extrema da área de distribución parece ser que foi ao redor do ano 1940, querese decir que despois desa data a única poboación de galos de Galicia quedaría restringida as montañas nas que nos atopamos agora, os Ancares de Lugo, Ancares Montes de Cervantes. Eso sería así, xa digo, pois é unha situación que viña a partir do ano 1940, máis ou menos, por poñer unha data. Entón, que pasa? Que, dende ese ano, teríamos que a poboación de galos destas montañas, pois sería os galos que estaban no extremo occidental, suroccidental de distribución da especie. Serían galos de fronteira. E isto sería, o que téndese aquí marcado en gris, pois sería a área de distribución, estamos achegando o comezo da data do noso traballo, que sería, xa digo, mediados dos 90, pois na década dos 80, pois a área de distribución da especie na Cantábrica, ou a área de distribución completa desa subespecie, dos galos cantábricos, chamemos así, pois sería toda esta zona que ves que está marcada en gris. Isto está collido dun traballo de Pollo e colaboradores, un dos colaboradores está aquí,
E bueno, pois é, para que vos fagades unha idea de cal era a área de distribución. E verían dende, bueno, montes do norte de Palencia, Alto Campó, Cantabria, e aquí estaría nesta flecha de cor rosa, marcado o sitio no que nos atopamos, ¿no? Esa sería a situación nos anos na década dos 80. Por exemplo, nos datos que aparecen publicados nese traballo, o que se ve é que ao longo nestes anos, nesta década dos 80, as poboacións iban, pois, aparte de diminuir a súa área de distribución, tamén o seu número de efectivos. E isto sería un pouco, a partir da taboa 1 dese traballo, pois a historia, o declinar dos galos cantábricos nos anos 80 e 90. O que vemos con escos datos dos cantadeiros da cara sur da Cantábrica. Que quere decir isto, cantadeiros da cara sur? Cantadeiros son lugares nos que os machos se xuntan para presumir e intentar, pois, establecer contacto cas femias. Ese cortexo, pois, permite nun certo tempo do ano, pois, estimar do tamaño da poboación. Esa estima sería un índice de abundancia, non facemos unha estima da poboación total, senón a estima que facemos é da dunha parte, dunha fracción desa poboación, que a que se pode, digamos, contar, pois, con bastante fiabilidade, que serían os machos que están, que van a cantar, os machos a cantar neses lugares, nos cantadeiros, non? Entón, os datos de censo desta especie, as máis das veces, son datos de machos. Esos son os datos vos. O número de machos que están a cantar nunha zona determinada. Esa zona verá, pois, os cantadeiros que sexa, e o que se fai nos censos é visitar na parte do ano na que se fai este traballo, primavera, finais da primavera, visitar esas zonas e facer unha conta dos machos que ali van. Entón, te declaro que cando se dan datos da poboación desta especie, o dato fiable, as máis das veces, polo común, son o número de machos que están a cantar nestes lugares. Ben, pois esa índice do tamaño da poboación, o que nos indica é que entre o ano 82 e 2002, pois a poboación estaba a baixar cunha taxa do 8% anual. Queres decir que cada ano perdía 8% dos efectivos do ano anterior. Pero, se vos fixades, estos son datos con 4 datas de censo, 82, 88, 98 e 2002, pois, o que xa podemos apreciar aí é que habería unhas certas diferencias temporais, parece, ¿no? Parece que a impresión que dá, bueno, a impresión, o que nos contan os datos é que entre o ano 88 e 98, pois sí que esa baixada sería máis pronunciada. Sería unha baixada do 8% anual, que é moitísimo. Bueno, pois eses datos tamén, o que amosan, son diferencias espaciais, parte de diferencias temporais, tamén diferencias espaciais. Se nos fixamos nas distintas zonas nas que dividiron a área de estudio, pois fixádevos que atoparíamos, pois, diferentes ou distintos patrones de declive da poboación. O que pasou en Valdeón, por exemplo, e o que pasou en Palencia. Máis grave o que pasou en Valdeón, que eran 90 aves, tedelo aí marcado, en relación ao que pasou en Palencia, que serían nada máis 9. Pero o que vemos sería, nese período de estudio, na primeira parte, o ano 82-88, a baixada era tremenda nos dous casos. Unha baixada do 22% anual é unha barbaridade. Que unha poboación perda o 20% dos individuos que tiña o ano pasado durante un período de anos, eso é
realmente unha catástrofe demográfica. Pois en este caso teníamos dúas catástrofes demográficas no principio da serie, que despois pois esa baixada quedaría bastante pois aliviada, non? Bueno, outra das pautas que poderíamos distinguir sería esta, non? Que é ben diferente. Habería unha pequena subida no primeiro período e despois desa pequena remontada, caso de Riaño e caso de Tarna, pois habería unha baixada pronunciada, no caso de Riaño pronunciadísima, casi do menos 30% anual. Prácticamente un tercio da poboación está desaparecendo en relación ao ano anterior. E por último, teríamos dúas zonas que non encaixan cos patróns que vimos e que sería as que están no lado, na parte occidental da Cantábrica. Unha delas sería a parte de Villablino, a montaña do norte de Villablino, norte do Bierzo, pois que realmente, bueno, pois o que veríamos sería unha baixada lixeira da poboación. A máis pronunciada sería neste período do 3%. E, en cambio, a poboación que nos interesa, que serían non sei se estos eran nada máis os galos de León, ou os de León. Vale. Estos serían os galos veciños, os galos que estarían do outro lado do cordal da serra, os nosos galos. Pois os galos de León, que lles pasou? Pois o que lles pasou a esa poboación, pois sería un declinar diferente o do resto das poboacións que vimos. O que se ve é pois unha baixada moi forte en todos os períodos da serie, non? E máis pronunciada nese período central, finais dos 80 anos 90, de do menos 14%. Esa baixada foi tan forte que os levou á extinción, a desaparecer no ano 2002. Bueno, pois está un pouco, digamos, o contexto demográfico no que estábamos a traballar. Nos chegamos aquí no ano 95 e o que atopamos nese ano era que a especie estaba distribuída en tres avesedos. Avesedos é o nome que lle dan os arboredos das umbrías nesta parte do mundo, e a poboación estaría composta por un macho e catro femias. Esa foi a nosa estima nese, bueno, nese ano e no ano seguinte. E a poboación, xa digo, estaría distribuída en tres avesedos, isto está dibuixado a escala, cunha extensión total de ao redor de 1000 hectáreas. Un hábitat con tres, dividido en tres fragmentos. Os galos de León estarían do outro lado do cordal, e Piornedo estaría un pouco por aquí. E bueno, e o mesmo análise que vimos anteriormente, pois isto sería algo semellante. Isto sería a análise da tendencia demográfica según os datos de censos de machos cantando nos Ancares de Lugo. A serie é bastante boa, porque son un montón de anos con datos. Os primeiros, o primeiro ano é o 72, despois temos casi cada ano, excepto, bueno, con, pois temos un montón de censos, non sei se son 16, e o último sería, estes dous serían os, ou estes tres, os nosos censos, no ano 97, e esa sería a tendencia da poboación. E que vemos? Pois o que podemos observar é claramente tamén diferencias temporais. Declinar, ou sea, a especie está, a especie declina, cae, pero esta caída, este declinar non é constante ao longo da serie, nin moito menos. Existe neste caso pois claramente un primeiro período do 72 ou 86 no que realmente pode haber
¿no? Os datos suxiren unha baixada, pero tamén podería ser dunha poboación bastante estable. Estadísticamente non é posible diferenciar se sería baixada ou estabilidade. En cambio, a partir do ano 86, o que pasa é que a poboación cae dun xeito, pois, como din os ingleses, precipitoso, non? Precipítase pola costa abaixo. E precipítase a unha taxa anual que é elevadísima, prácticamente do 30%. Taxa anual. Se un ano tes 30 machos, o ano seguinte tes 20. Eso é o que significa unha taxa do menos 30% anual. E eso é unha baixada, chamamos en... pois, unha catástrofe demográfica. Aí pasa algo. Fixádevos que se nós facemos unha análise de viabilidade de poboacións cos datos deste primeiro período, destes primeiros 15 anos de estabilidade ou lixeira baixada, pois, se nós fixéramos a proxección deses primeiros 15 anos da serie, nos atoparíamos co seguinte. Isto sería un análise de viabilidade da poboación galega de tetraurogallos, polas súas siglas AVPG. Bueno, pois sería a proxección dos resultados dos censos entre o ano 75 e 86. Nos daría, bueno, un parámetro que se chama lambda, ou ser inferior de 1, significa que a poboación estaría en lixeiro descenso, pero fixádevos que o tempo estimado para atoparmos unha poboación igual ou inferior a 10 machos sería de 140 anos, según a proxección dos datos desa primeira parte da serie. O sea, que hoxe, ¿no?, se as cousas tiveran, digamos, seguido o ritmo, ¿no?, o ritmo deste primeiro período, se non tivera ocorrido esta baixada, pois, se as cousas seguiran proxectando o que nos din estes datos deste período, pois, hoxe, poderíamos, cunha probabilidade, bueno, esto hai no que coller así, ¿no?, un pouco para... pois, probablemente, teríamos a probabilidade de que houbera nestes montes 10 ou máis machos, pois sería do 11%. Bueno, razonablemente, pois poderíamos ir ao monte, se cadra, pois se non observar un galo, pois sí, algo de gasto, ¿no?, da especie. Hoxe non é posible. Bueno, fixádevos que esta baixada brutal, catastrófica, dos galos, dos ancares de Galicia, pois sí que atopamos nos datos que vimos antes dúas baixadas comparables. Unha delas sería de Valdeón, nese primeiro período, nos anos 80, tamén tremenda, e a outra a de Riaño, comparable ao ocorrido nesta parte da Cantábrica, neste extremo. Bueno, pois aparte deste análise do que lle pasou a poboación, outra das cousas que miramos, que podíamos nosotros, pois, estimar de algún xeito a partir dos datos deses censos de aves, de machos en cantadeiros, pois sería esta cousa que nos chamou a atención, que era como ao longo dese período, da historia demográfica coñecida da especie en Galicia, o que vimos era que había un cambio estadísticamente significativo na relación de sexos. E o que nos decían estos datos era que cada vez había a proporción de machos iba baixando, ou, mellor dito, a proporción de femias nos censos cada vez era maior. Fixádevos que isto, a tendencia que nos dá, o sea, a
correlación estadísticamente significativa, xa digo, pero fixadevos que o censo, o método de censo, é un método axeitado para machos, é un método que non vale para femias. As femias que se ven son, digamos, un subproducto do censo, son unha enorme subestima da poboación de femias, porque é un método que non vale para femias, pero é un método que vale para machos. Entón, isto realmente, o que quere decir é que sería esa desigualdade na proporción de sexo sería aínda máis acentuada. Vale, entonces, para resumir, que lle pasaba a esta poboación? O que lle pasa? Nesta primeira parte, o no de intentar definir o estado de conservación da especie. Temos unha poboación, o chegarmos aquí, topámonos cunha poboación que estaba nun declive catastrófico e, aparte, estaba habendo unha enorme desigualdade na proporción de sexos a favor das femias. Bueno, e isto sería xa un pouco o a síntese desa desde primeira parte do plan de conservación. Tetrao urogallus desaparece de Galicia a finais do século XX. Eso sería un pouco o resumo, ¿no? Bueno, xa sabedes que hai xente que di, non, extinción, tens que esperar 50 anos. Sí, sentado. Bueno, habería diversos tipos de extinción. Esa sería a extinción administrativa, se queredes. A extinción absoluta non hai ningún, no estado salvaxe, en fin. Probablemente a extinción funcional desta especie, pois ocorreu hai moitísimos anos, querese decir que, bueno, estaríamos falando, en todo caso, dunha extinción local. Pois a extinción comercial do galo nestas montañas, aínda hai galo. Aínda está, vemos a especie nos pegatinas, un pouco como logotipo ou reclamo comercial. Entón, a extinción comercial, pois non, aínda hai galos aquí. Pois eso, lo que quero decir é que a extinción comercial, pois aínda non está, ainda está vivo, pero a extinción está, ecológicamente está extinto e biológicamente tamén, ¿no? Ben, pois despois do status, que resumimos nesa frase, pois pasaríamos a ver que lle pasou a especie, ¿no? Bueno, pois é moi difícil realmente unha análise retrospectiva intentar saber que lle pasou a unha especie cando chegas tarde, pois é bastante complicado. Entonces, pero bueno, nos miramos unha serie dos factores que vimos que afectaban a outras poboacións de galo no resto da área de distribución da especie, pois nos intentamos, na medida das nosas posibilidades, pois contrastar algo esas posibles factores causais, ¿no? E un deles, pois, sería o hábitat, ¿no? Pois, fixadevos que, en calquera caso, a explicación do declive ten que explicar tanto ese descenso dun 30% anual como un descenso mayoritario de machos. Ten que explicar eso. Bueno, pois miramos, comparamos o hábitat que estaba ao dispor da especie, o dispor dos galos, co hábitat que eles empregaban nese momento. Os cinco bichos que había, pois movíanse por certas zonas do bosque, eso non sabíamos o atopar gasto deles, senón mirábamos o hábitat nas zonas no que atopábamos datos deles, gasto deles, perdón, e despois comparábamos co hábitat xeral do bosque no que estaban. Bueno, pois o que vimos era que había certas diferencias. E, por exemplo, na cobertura horizontal da vegetación, parece ser que os galos que ainda había aquí, pois preferían zonas con menor cobertura de uz blanca, do Erica arbórea. E tampouco lle gustaban os sitios con, preferían sitios con cobertura baixa de abelaira. Tamén preferían aquí, o que, bueno, perdón que non o expliquei, isto sería a cobertura, neste caso, de Erica arbórea xeral, e esta sería a cobertura desa especie nas zonas preferidas polos galos, ¿no? E polas pitas. Ben, aquí habería estas diferencias, non serían significativas, pero no caso da uz e no caso da abelaira, sí. E despois, outras diferencias que atopamos sería que, pois, por exemplo, na proporción de árbores, pois, o
pues estas aves pues preferían zonas con mayor proporción de bidueiro, parece que seleccionaban zonas con de bidueiral, y zonas con menor proporción de acibro ou de abelaira. Máis cousas que miramos. Pois miramos un pouco a incidencia do gando. Nestas montañas é basicamente vacas que andan ceibas gran parte do ano, máis ou menos neste período entre marzo e novembro. E nesta zona, digamos, na zona de estudio, pois habería entre 100 e 200 vacas nese período, que tampouco non parecían moitas, non? Sobre todo as vacas tampouco quitando, pois no verán, pois é raro que entren nos arboredos, nos avesedos, non? Están noutros sitios, nas malladas, medio sitio delas. E despois tamén miramos, pois outro vimos que tamén miramos o todos os factores causais que poderían explicar algo do que lle pasara ao bicho, pois se cadra o turismo, ¿no? As molestias do turismo. Bueno, o que vimos é que o 65, bueno, dous tercios do turismo, realmente o turismo nestas montañas entra por dous sitios, un deles é Campa da Braña, outro é Piornedo, e o que vimos era que gran parte do turismo, a maior parte do turismo, da xente que se move por estas montañas, pois sí que, digamos, que discurrían ou camiñaban por sendeiros, por zonas de alto risco. Alto risco quere decir que pasaban a o carón de zonas sensibles, de zonas de hábitat óptimo ou de zonas de cantadeiro, por exemplo. Entonces eso podería, se cadra, significar problemas. Que máis cousas miramos? A depredación. Depredadores que son un factor de mortalidade. Dende logo, outra cousa é que teñan algún impacto na demografía da poboación. Pois neste caso, os dous depredadores principales, ou dous depredadores importantes da especie, serían a marta e o raposo. E nos o que miramos serían, pois, a sorte. Resulta que había unha compañeira que tiña unha colección de excrementos de marta e de raposo collidos a principios dos 90, cando había pois ao redor de 10 machos. Eran casi 700 excrementos e, bueno, miramos os que tiñan restos de aves e algún deles pois tiña restos de galo, e ningún deles tiña resto de, bueno, eso foi o que vimos. De feito, pois moitos deles o que tiñan eran restos de, como veredes, secada mañán, ou dar unha volta polo monte, pois, no caso das martas e dos raposos tamén, moito resto de capudre, que este ano estamos un ano moi bo de capudre, de sorgos, non? Cal sería a nosa diagnose? Que lle pasou? Como foi posible que a poboación caera o 30% anual neses 10 anos e a parte caeran máis machos que femias, por decir así? Que factor de mortalidade catastrófica afecta máis os machos que as femias? Nunha especie na que os machos son coñecidos por seu valor como trofeo, unha especie que fora especie cinexética e que o que se mataban, que se matan, son machos. Foi o cambio climático. Foi o cambio climático. Sí. Ben, aparte de informacións, digamos, anecdóticas ou comentarios, ou pois realmente eso sería xa labor policial. Pero nós o que pensamos é que un factor, se cadra o principal factor do declive da especie foi que neses anos, por alguna causa, matáronse moitos machos. Pode ser que outros factores tamén, pois, contaran bastante no declive, pero ten que ser un factor que explique esa caída catastrófica, ten que ser un factor que explique tamén que morran moitos máis machos que femias. Fixademos que, por exemplo, a depredación non encaixa porque as femias son precisamente o sector da poboación máis vulnerable á depredación. As femias son máis vulnerables aos depredadores que os machos.
Entón, se foran depredadores, Marta, por exemplo, pois non so que esperaríamos, sería pois que afectara diferencialmente a un dos sexos, sí, pero as femias, non os machos. Se digo que en calquera caso intentar pois saber que lle pasou algo cando chegas tarde é complicado. Bueno, e esta era a nosa proposta de actuacións, non? Pois habería tres grandes grupos de actuacións, de accións, que era constituían a nosa proposta do plan de conservación. Unha delas era actuar contra o furtivismo. Nos pensábamos que non. Eso, que había un problema de que se mataban machos, e entonces que era preciso reforzar esa vixiancia contra diminuir a vulnerabilidade da especie frente a ese tipo de agresións, ¿no? Outras serían actuacións sobre usos e aproveitamentos, pois, por exemplo, vimos que podía haber problemas ou defeitos nos... estamos nunha reserva de caza, pois bueno, problemas sobre todo con batidas, pero tamén con caza menor, nas zonas cando solapaban as zonas de caza cas zonas de distribución da especie, esas, bueno, pois si resulta que o 70% da xente que vemos ancares, pois tampouco non é necesario que pase a 150 metros da mellor zona de galo. Pois unha proposta sería facerles unha vía alternativa. A xente vai a dar igual e incluso van pasear por sitios máis bonitos. O gando, pois, de haber problemas con gando, pois, unha proposta, pois, podría ser baixar nas zonas sensibles, nas zonas de donde pastan as vacas que solapan con a área, ca área de distribución dos galos ou das pitas, pois, bueno, pois, se cadra, pois, movelos cara baixo, non? E, por exemplo, pois, un manual de prácticas silvícolas, pois, por exemplo, non desbrozar na época de cría, nas zonas de cría da especie. Ou evitar empregar valados nas zonas de cría da especie, ou nas zonas próximas o hábitat empregado pola especie. Pero, sobre todo, a parte de que nos pensábamos que vería que, claro, atallar ese problema de furtivismo que nos pensábamos, chamémoslle así, furtivismo que nos pensábamos que afectou, afectaba a esa especie, pois as propostas que realmente pois tiñan xeito son as que iban encaminhadas a recuperar a especie. Entonces, pois nos examinamos varias propostas ou varios medidas de conservación, vimos como funcionaban noutras especies, noutras poboacións de galo, e bueno, a nosa proposta tiña que ver máis con actuacións en relación ao hábitat. A nosa idea era que de haber algunha esperanza para a especie, pois sería de intentar que conectar o núcleo galego, estas montañas, os bosques, os avesedos destas montañas, conectar este núcleo cos núcleos nos que aínda podemos atopar poboacións da especie, e que non están moi longe. Non están moi longe. E bueno, unha das actuacións sería mellorar o hábitat na reserva, ainda que se o pensades non sería moi prioritario, porque se estamos nunha zona onde hai 10 anos había 25 machos, queres decir que podería haber, se cadra, unha poboación de 60, 70 adultos, bueno, pois eso quere decir que había sitio para esa cantidad de aves. O sea, sitio hai. Porque unha particularidade dos hábitats de montaña nestas zonas é que son hábitats pouco dinámicos, sobre todo as zonas de bosque, non? O hábitat cambia pouco, 10 anos non son nada.
E bueno, dentro das actuacións relacionadas co hábitat, pois dentro da reserva sería, pois, non nas zonas óptimas, nas zonas que, ou no hábitat preferente, digamos, da especie, senón en zonas subóptimas, pois sí que se podían mellorar, pois, por exemplo, eliminando esa uz Erica arbórea, ou diminuindo a cobertura horizontal e a altura desa especie. Tamén outras zonas, vedelo aquí, isto sería, bueno, isto que comentábamos antes, isto é un dos das vías de entrada do turismo nestas montañas, e resulta que algunha das zonas mellores, das mellores, para especies están xusto do outro lado da pista. Bueno, estaban. Esta especie, aparte de vivir, de ser unha especie forestal que vive en ecosistemas de arboredo, pois tamén, sobre todo en certas épocas de ano, cando están as femias cos pitiños, pois móvense moito pola beira superior do bosque. E bueno, que pasa? Que moitas destas zonas pois están moi cerradas de vegetación. Pois, por exemplo, tedes aquí deste piornal, non? Pois tamén se podería facer algún tipo de manexo no hábitat para mellorar a capacidade desas zonas para, como zonas para as femias e os pitos de tetrao, non? E bueno, tamén sería sacado interesante diminuir a fragmentación dese hábitat forestal de boa calidade dentro da reserva. Pero xa digo, sobre todo, a única opción viable nosa que nos realmente apoiábamos, o apoio que non está o meu compañeiro e apoiamos, pois sería as actuacións sobre o hábitat na conexión, no pasillo de conexión entre o núcleo galego que estaría aquí e as poboacións, os galos que aínda permanecen no extremo suroccidental da súa área de distribución. Ben, unha cousa que vexo é que as flechas estas están ao revés, o sea, obviamente, o meu secretario que este mes non cobra, o que me fai as presentacións, obviamente serían ao revés, ¿no? Estes círculos serían cantadeiros ocupados, tanto os que van en negro como os que van en blanco, cantadeiros ocupados, e a idea sería, pois, traballar neste pasillo, en este pasillo serían os dous lados do cordal, as montañas, e, bueno, pois fixádevos que a distancia sería máis ou menos entre 20 e 25 kilómetros, e, no, bueno, este foi un cálculo que fixemos do que sería a zona de actuación, pois habería unhas 50.000 hectáreas por encima dunha altitude de 1.200 metros. E esa superficie, o 10%, é bosque. Prácticamente 50 hectáreas repartida en 62 fragmentos. Pois a idea sería, eso é o que temos, pois sería intentar traballar co hábitat nesos pasillos de conexión para, dunha forma, para que se producise o que chamamos en conservación o rescate. Neste caso xa non habería rescate porque non hai nada que rescatar. Pero, digamos, a recolonización de xeito natural, se queredes, por parte de individuos, dos galos que están a criar aquí, pois os juvenis, as aves no seu primeiro ano, pois dispersanse. Bueno, se trataríase de que un juvenil que se quixera dispersar, pois por onde collo? Ben, vou por aquí que esta zona ten moi boa pinta, pois intentar favorecer esa entrada. Bueno, complicado, sí, complicado porque fixademos isto Lugo, Asturias e León. Pero bueno, xa pasaron 15 aniños. Eu, aparte de, bueno, non sei se é viable
digamos, políticamente viable esa opción ou traballar dese xeito nesa zona, facer con accións de restauración e de creación de hábitat para favorecer ese pasillo de conexión. Pero bueno, esto foi como quedamos despois de, como quedei eu despois de traballar 3 anos por aquí, a toparme así. Pero bueno, moitas gracias.